Mentres probo empanada, e como non podo falar e comer o tempo, voulle dar paso ao meu compañeiro Dani, que está xa no escenario cun grupo maravilloso que nos vai deleitar agora con máis música. Dani! ¿Qué tal, Lucía? Efectivamente, estamos aquí cos Xograres de Lemos. Aplauso para eles, por favor, que o merecen, claro que sí, moi ben. E concretamente atópome con Bea. Bea, contanos un pouquiño da vosa historia dos Xograres de Lemos. Contanos. Pois nada, Xograres de Lemos naceu no ano 2014, levamos uns 11 anos, vai facer este ano en órbita. Nada, facemos un pouco varios estilos, entre eles o máis típico noso e o tradicional. Estilo tradicional, cale a persoa... Sodes aquí 24, verdade, se non me equivoco? Son 60, pero hoxe están aquí 24. Canta diferencia hai, Bea, entre a persoa máis veterana do grupo e a máis nova? Bueno, pois máis ou menos sobre 80 anos. 80 anos de diferencia. 80 anos de diferencia. Ollo, estas vestimentas, facédelas vos, como vai isto da vestimenta? Contanos ti. Sí, nos normalmente pues sempre vas buscando referencias de outros grupos e estilos que van gustando e logo vamos facendo o noso, bueno, o que máis nos gusta, non? Vamos collendo un pouco dun lado, un pouco de outro, damoslle o toque personal. E que partes, cales son as partes principais desta vestimenta? Neste caso é unha vestimenta de faena, non? Temos o de faena e logo temos tamén o de salir, non? Entonces este é o de cotío, de faena. Temos a falda, a saia que é de liño, logo temos un mantón, no caso das pandereteiras, no noso caso un chaleco, e logo un pano na cabeza, algo moi sinxelo. Canto tempo máis ou menos tardades en poñer todas estas prendas, en vestirse, en prepararse para a actuación? Depende do día, pero normalmente en 15 minutos está. 15 minutiños, bueno, chégalle ben, chégalle abondo. E temos que dicir, amigos, que eso que escoitades na Casa Galicia é a chuvia, que hoxe tamén quixo facer acto de presencia, sabía que había unha actuación espectacular e quixo vir tamén. Con que nos ides deleitar hoxe? Contanos, Bea. Pois imos facer honra ao noso pobo e vamos facer, neste caso, o Paso Dobre de Monforte. Paso Dobre de Monforte, amigos, amigas, quedan na mellor das compañías. Aplauso enorme para Xograres de Lemos, todo voso.
muquición nin a chumación que aboñamos nesta godaxe dan nos xercos por esta xinga. Repetir e disfrutar outra vez con Xograres de Lemos. Tamara. E de algunha outra tamén, mirade. Home, pois verbeneiras como somos, lóxicamente, estando en Monforte de Lemos, tiñamos que falar das súas festas patronais da Nosa Señora de Montserrat, que tú estás aquí, Marisa, para convidar a todo este público. Cando son? Cando se celebran? Pois si, son o 15 de agosto, témolas, a novena témola tamén en abril, e despois tamén a temos na Pascua, o sea que ten moitas novenas. Aquí hai cartos. Moitos. Notase. Moitos. As mellores orquestras de Galicia, montón e moreas de actividades. As mellores orquestras de Galicia están neste esplanada, cos escolapios de
de fondo, aquí verbena rachada. Pero tamén quería falar de patrimonio, de arte, porque teño entendido que o mantón da Virxe é importantísimo e moi valioso, bordado en fíos de prata, de ouro. Sí, pois este mantón foi donado por un fortino ilustre que tiña moita pasta. Era moi devoto tamén da Virxe, É non? moito Porque devoto, como somos todos os monfortinos, porque é a nosa patrona que nos protexe, e esta virxen xa se leva feito, pois mira, desde antes xa... desde o 48, por aí, non? 1948 xa empezaron a terlles arriba no santuario do castillo. Que Marisa está mirando, pero ten a chuleta, Ten a chuleta aquí na pandereta, é boísimo. Pandereta, enseña a Rosa, mira. Teño chuleta, porque foi un atracón que me deron, porque quen tiña que estar ahora aquí era... Non pasa nada, aquí estamos para improvisar, está o facendo de maravilla, fala moi ben. Aunque son confrade da Virxen, sei moitas, pero máis sabe a camarera, de verdad, que temos que agradecerlle que teña ese traballo tan grande, que a ten sempre preciosa, ten uns mantos preciosos, incluso este que é roxo, que o donou este monfortino ilustre. Que é o máis importante de todos, non? O máis destacado. Bueno, ten preciosos, ten uns mantos preciosos que os fixeron tamén moitas clarixas, bueno, que é unha maravilla. A que falou ben, Marisa, que estaba un pouco tensa. Falou de maravilla. De verdade que sí. E despois vai cantar, ademais, así que os nervios fora. Antía, o 15 de agosto tes plan? Non teño plan. Pois garda, Xa vou a quedar que con temos que vir aquí Marisa, á festa. temos que vir aquí á festa. Pero aquí non para de chejar xente. Aquí estou con Marta, da Escola de Baile Creativa. Ensina aí a camiseta, esa sudadera guapísima, encántame. Marta, canto tempo levades con esta escola? Pois máis ou menos aquí en Monforte levamos uns 7 anos e aparte de baile ofrecemos outras actividades así como clases de música, de inglés e fai moi poquiño abrimos outra escola en Sarria, así que nada, convidarvos a que veñades a visitarnos. Por suposto. Unha cousiña, que estilo lle gastades? Que pista gastades? Pois a verdade é que facemos un pouquiño de todo, temos tanto bailes latinos como zumba, bailes urbanos e ata a danza do ventre e nada, moi ben, a verdade. Moi completo, Marta, encántame. Pois hai que vamos a facer unha cousa agora. A ver, sorpréndenos. Porque hoxe estamos, non vamos a bailar, verdade, Marta? No? Vamos a bailar todos aquí coa Escola Creativa. Por favor, onde están os rapaces da Escola Creativa? Están por aí. Estánse a preparar, Estánse preparando, vale. Bailamos, non Bailamos? sei se... Sí? Eles son os que realmente saben bailar, pero a ver se esta música lle soa. Que alguien saque a bailar a la morocha que se muere ya. ¡Arriba, Monforte de Lemos! Puede hacer todo el campeón, quiero que juegue la banda. Se aquí o que nos sobra son ganas de bailar, enseguida soa música, e só nos falta agarrarnos a calquera, que enseguida nos poñemos a mover o esqueleto. Pero Lucía, Dani, por aí supoño que tamén teredes algo preparado, non? Home, por supostísimo. A mí acabe de quedar o corpo como así de medio lado. Empecé a bailar e me cortaron a música. Hai ganas de...